No ano 2020, unha nova promesa que proviña do mundo do tango finlandés, Erika Vikman, presentouse ao UMK, a preselección nacional para Eurovisión, cun tema titulado Cicciolina e inspirado na vida da famosa actriz porno e política húngaro-italiana. Púxenme unha coroa de flores en nome do pracer. Se ordeno, axeonllaraste ante min. Podes ver o mundo como un lugar fermoso se vives coma Cicciolina. Erika quedouse ás portas da vitoria. De ter gañado, a pandemia truncaría a súa participación en Rotterdam. Pero aínda así, gañou moito. Adquiriu unha notoriedade que antes non tiña e converteuse nunha das primeiras espadas da escena musical mainstream finlandesa. En 2025 volveu ao UMK, ao que me atrevería a definir case como un oasis de calidade dentro dunha tempada de preseleccións de moi escaso nivel, e decidiu facelo levando a filosofía chicholina ata o extremo, é dicir, corréndose. O éxtase de Santa Erika Vikman é alemán, Ich komm, é musical e é escenográfico. O director artístico do UMK foi este ano o alicantino Sergio Jaén, responsable da posta en escena de Irlanda o pasado ano. E para Erika non pensou en ningún tipo de cachivache nin coreografía imposible, só en realzala a ela. Nese momento, no que estaba cantando, Erika atopábase nun palco rodeada de 15.000 espectadores e con case millón e medio de persoas véndoa por televisión. Cifras xigantescas se temos en conta que Finlandia ten unha poboación de 5 millóns. Pero en realidade, pese a todo iso, Erika estaba a vivir un momento íntimo. Por iso, cando está a piques de chegar ao orgasmo, o ritmo da canción acelera e ela aparece montada nun micrófono xigante, clara alegoría dun pene, para dicirnos que se deixou levar, que hai estrelas nos teus ollos e eu estou enriba de ti. A censura tamén sobrevoou esta candidatura cando a propia Erika denunciou nas súas redes sociais que a UER a instara a cambiar a súa posta en escena por ser demasiado provocativa, algo que a televisión finlandesa se apresurou a desmentir. Pode que o mundo sexa un lugar fermoso se vivimos coma Cicciolina, pero non credes que sería máis fermoso aínda se vivimos como fai Erika Vikman? Ich komm, de Ross e Berg. Canta Erika Vikman. Finlandia.